Biblioteca do CEI de Cereiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde realizaremos o programa número 3 da Radio na Biblia. No equipo de realización estamos Pablo, Carmen, Alonso, Nayara, Andrés e Ainara. O programa de hoxe vai sobre o entroido no Colexio de Cereiro. Tamén dúas entrevistas a dous ex-profesores do colexio que nos viñeron a dar unha charla informativa sobre o deseño gráfico nos envases de conserva. Comezamos! Sobre os montes de Viveiro, os nosos disfraces estuveron relacionados co mesmo. Animais do monte, personaxes mitolóxicos con moita fantasía e houbo tamén corredores da Camode. Fixemos un gran desfile polas rúas do Chao e despois tivemos unha gran merendola con chocolatada e larpeiradas propias do entroido. Orellas, rosquillas, fillós, estaba todo boísimo. Tamén tivemos tempo para cantar as cancións especiais deste ano. É un gran baile onde todos os alumnados de sexto curso animou ao resto das nenas e nenos do colexio. Este ano no colexio imos todos celebrar un entroido divertido que venimos a pasar. Sí, sí, sí. Ademais, temos que contarvos que durante a semana tivemos que vir vestidos ou disfrazados segundo a mandata do MECO. Luns, raíces nos pés. Martes, follas polo corpo ou cinturón de follas. Mércores, diadema de flores, cinta ou prendedor. O xoves, a cara pintada. Foi un entroido moi divertido e pasámoslo estupendamente. Disfrazados de animais, todos imos desfilar ata o monte San Roque, imos todos a chegar. Sí, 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 entroido xa. Sí, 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 entroido xa. Agora imos pasar a escoitar unhas entrevistas moi especiais que lles fixemos a Vicente Míguez e Carlos Nuevo, que estiveron na mañá do xoves 7 de marzo na nosa biblioteca, para darnos unha charla sobre o deseño gráfico nas latas de conserva, ademais de darnos unha pequena información sobre a historia das conservas en Celeiro. Bos días, hoxe vamos facerlle unhas preguntas ao noso antigo profesor de religión, Vicente. Botas de menos ser profesor neste colexo? Estou moi contento de botar aquí 36 anos con este curso. Ademais, fun 5 anos antes alumno. Vin ao colexio de Celeiro, cando era neno, entre os 5 e os 10 anos. Pero claro, chega un momento tamén en que hai un cansancio, unha fatiga, sobre todo mental, e tamén, aínda que boto de menos aos que son compañeros e compañeiras, que foron tantos anos, verdad, que compartimos moitos días xuntos, e tamén aos alumnos. É unha actividade como traballo, era o meu soño, cando neno, se fose un día profesor, pero agora tamén necesito descansar. Así que nese sentido, boto de menos aos compañeros, pero tamén botaba de menos o descansar. Por que quixeche ser profesor de religión? Mira, eso, digamos que na familia, a mí non me fixo cristiano nin Cristo nin a Igrexa, senón a miña nai. O exemplo de miña nai de convivir todos os días, e o exemplo non era o que me dixese ela, senón vía que era moi xusta. A veces cando alguna persoa me dice: Vicente, que bueno eres, non ten mérito ningún. De miña mãe non recibí máis que sentido da xusticia e ternura que iba a dar, coliflores. Por iso fun o que ela era, non cristián. Por que sabes tanto de Celeiro?
Bueno, pois gustame unha actividade unha actividade de traballar e investigar no que foi celeiro importante, que é a economía, a pesca, a salga. Logo tamén, como fun durante 14 anos secretario da Asociación de Veciños, algúns documentos tiña que andar investigando e preguntando por eles, a raíz de coñecer a Carlos, que tamén que controla moito de Viveiro, pois tamén digamos que me pasou o gusaniño de informarme de máis cousas que antes non sabía. E costou vos moito escribir o libro? A ver, a Carlos custoulle máis que a min, porque moitas das fotos son dele, tuvo que pagalas, que non son baratas, verdad? Nese sentido hai outro custo que é o de traballo adicado, son moitas horas. Mira, eu nunha das actividades que é o da pesca, paseime 3 anos, que son 3 vacacións, o sea, 9 vacacións, casi todas as mañás en arquivos e en outros organismos onde nos daban información. E a Carlos igual que a min. Entonces, si, o tempo levaxe moito tempo. Ahora Carlos viña precisamente de estar no arquivo, e mañá non pode ir, vamos ir a outro sitio, verdad, para este traballo de investigación e así. Bueno, pois moitas grazas. Gracias a vosotros, porque me destes moitas alegrías tamén, Ola, Carlos, chámame Nayara e hoxe vouche facer unha entrevista. Pois moi ben, a ver. Tardachedes moito en facer o libro, máis ou menos canto? Bueno, en tempo non moito, é dicir, uns meses, non? O que pasa é que non é un libro para facer nunhos meses, é dicir, unha cosa é redactalo, rematalo, escribilo, e outra investigación. Como dicía moi ben antes Vicente, hai moitas horas e moitos anos detrás do libro. O que pasa é que o que é a redacción foi máis rápida, claro. Moi ben. Gustouche ser mestre aquí? Sí, evidentemente que sí. Teño un grato recordo, un gran recordo de Celeiro. Tuve en 4 anos 4 cursos aquí, e un colexio aparte que é un colexio fermosísimo, e dos máis bonitos de Viveiro a nivel físico. Hai que reconocer que Celeiro sempre foi moi importante con respecto a Viveiro, é o pulmón do mar, e os rapaces e rapazas de Celeiro, pois, inda que son moi movidos como as propias ondas, pois son tamén moi afectivos, e vamos, eu teño un recordo bonito da miña estancia. Estou de acordo contigo. Poderíasnos resumir o que máis te gusta do teu traballo? O que máis me gusta do traballo? Bueno, como profesor, evidentemente, pois un pouco ser capaz de transmitir coñecementos, pero aparte deso, de suxerir que xente como vos, a xente nova, axudarvos a pensar, a ver a vida un pouco, a que entredes no que vai a ser o futuro da vida, non? E sobre todo a enseñanza é moi bonita porque estás sempre en contacto con xente nova, estás suxerindo, estás aprendendo constantemente, porque non solamente transmitimos cousas, que o ensino é moito máis que a transmisión simple, evidentemente, de coñecementos. Esa é unha parte pequena, non a máis importante. Pero sobre todo o importante do contacto con vos que aprendes todos os días, que dades moita vida. En que sentido? Que os mestres, tanto as mestras como os mestres, a veces non nos damos conta do paso dos anos, porque estamos moi activo con vos, porque estar en contacto con rapazada, con xente nova, pois sempre nos levanta. Podes vir cabreado a clase e en 5 minutos pásache. Bueno, moitas grazas por escoitarnos. Aquí rematan as nosas entrevistas. Un saúdo. Igualmente. E ata aquí o noso programa número 3 de Radio na Biblia. Un saúdo e deica próxima!